o que nos contan da Serra da Capelada cos ataques do lobo. Nos seguimos con Vicente Manso, que é enxeñeiro agrónomo, que sempre nos dá consellos para evitar os accidentes laborais no eido rural. Hoxe temos varias tarefas pendentes. Unha era a corta céspede, non? Corta céspede, sí. Que nos contabas? A ver, que é unha máquina segura? É unha máquina segura sempre cando se teñan en conta as normas de seguridade que nos dá o fabricante, vale? Falábamos un accidente con esta. Sí, falábamos de que o elemento de seguridade máis importante é o chamado home morto, que xa vimos antes que en canto soltamos, a máquina párase, porque aquí hai unha transmisión directa entre o motor e a coitela, vale? Entonces, xa non encende se non pulsamos, isto sería o home morto e isto sería a tracción, vale? Este é o típico cortacésped de usar, pues... O básico. O básico, da casa. Vale, da casa. Ahora vamos a un cortacésped moito máis profesional, vale? Que aquí o que leva é un embrague de cuchilla, de coitela. É dicir, a máquina encende sin ter que pulsar isto. Por qué? Porque a cuchilla non está andando. Entonces nós encenderíamos a máquina, vale? E o que faríamos ahora sería enganchar a cuchilla. E a cuchilla sí que a temos que enganchar pulsando o home morto. Entonces pulsaríamos e enganchamos a cuchilla. Entonces a máquina está andando. Cuando nos queremos parar, por exemplo, para retirar o saquiño da erva ou pasar por encima de un camiño e tal, ao soltar o home morto, saltan as coitelas, pero a máquina non se apaga. Entón, nos podemos coller e sacar isto, a máquina sigue funcionando, sin problema, pero as coitelas non andan. Entón, este é o que se chama cortacésped con embrague de coitela. E isto é un cortacésped sin embrague de coitela. Vale, claro, que ocorre? Porque eu entendo, perdóame destas cousas, non entendo moito porque vivo nun piso, pero eu entendo que a xente non quere apagar a hora de movela a cortacéspede, unha por comodidade, entendo, por aforrar un xesto, e outra porque anda mellor a cortacéspede cando vai Non, simplemente porque ao mellor ten un encendido malo, porque a bujía está sucia, non arranca ben, entón a xente non quere apagala, pois para quitar isto. Entonces, aí ven o problema. Esta máquina non ten botón de encendido e apagado, como podes ver. Está para apagar, como aquí o que se desengancha a cuchilla, para apagar ten a postura de stop. Apagaríamola aquí. Onde apagamos esta máquina? Onde apagamos a máquina? Soltando. Así de simple. Esta máquina só leva dos botóns. Un ao punto morto e outro a tracción. Vale, depois leva un variador de velocidade. Pero a tracción para que? Anda sola. Como para andar? A tracción. Cando tú arrancas a máquina e llegas aquí, a máquina anda sola. Pero teño que ter non isto tens que pulsado. Sí, pulsado todo. Ah, vale, vale. Hai cortacéspede con tracción e sin tracción. Un cortacéspede sin tracción, tens que empuxar nel. Ah, así non, se teño isto pulsado, non ven para atrás. Non ven para atrás porque tes a tracción posta. Ai, que me colles un dedo. Me caches. Non tiña perigo a cortacéspede, cuidado, Por non usar guantes. Tamén tes razón. Vale, entonces, cuando... Ahora quitaches as mans. Sí. Cando nos lle damos para atrás e tiramos de aquí, ves que eso non anda, porque hai tracción. Cando solto isto, solto outra vez, ves como anda. Vale, entonces así sabemos tamén se ten tracción traseira ou dianteira. Sempre pensei que o maior perigo da cortacéspede, evidentemente, home, se metemos a man un pé, como decías antes, nas coitelas, cuidado aí. Pero que era que saltara unha pedra ou algo, para iso que levar máscara, non? Ese é outro risco, é dicir, hai un momento, cuidado cos dedos, sí. Hai un momento que cando facemos os xiros co cortacésped, vale, estamos traballando, que a xente fai isto para facer o xiro. Entón aí estamos enseñando as coitelas. Vale, por comodidade, porque realmente non se debería facer. Cando facemos o xiro co cortacésped, estamos traballando, soltamos e xiramos, soltando a tracción. Vale, pero a xente, para comodidade, sin soltar a tracción, o que fai é isto. Entón, ao facer isto, que estamos enseñando? Estamos levantando o ángulo de proyeccións de partículas. Vale. Un césped, en principio, non tiña por que ter partículas estranas, vale? Non tiña por ter pedras. Pero, por exemplo, onde haxa perros, pode haber huesos, ou pode haber, o perro tamén escarba, pode haber distintas partículas. Entonces, non estamos libres de que haxa partículas que salen, sobre todo, non debemos traballar con sandalias, non debemos traballar con chancletas, vale? Temos que utilizar... Levántame isto, que lle quero ver as cuchillas. Ai, mira, as cuchillas a máquina hai que volcala sempre ao lado contrario do filtro. Ah, vale. Aí temos as coitelas. Guau. Ojito, Bueno, ahora non gira, non? Non, ahora non. Vale. Bueno, que temos... Tuvo ben que fixera a pregunta despois de meter a man. Sí, que temos que levar? Temos que levar sempre un calzado adecuado. É dicir, un calzado con protección punteira. Un zapatón, sí. Un calzado con protección adecuada e se é antisbarante, mellor.
anti-esbarante, anti-resbalamento. Debemos levar tamén uns guantes sempre, vale? Un guante de traballo, guante de protección mecánica de traballo, vale? E debemos levar sempre unhas gafiñas de protección, vale? Sí, isto é importante, é que a meu pai unha vez entrou unha astilla. Sí, no, isto non estamos libre. E, cuidado, que estamos vendo que ten 98 decibelios a máquina. Por encima dos 85 decibelios é obligatorio utilizar protección auditiva. Entonces, con esa máquina, temos que utilizar unha protección auditiva. ¿Vale? Entonces, así estaríamos, protección ocular, auditivo, guantes e unos zapatos. Ademais, así non escoitamos a ninguén berrando por nós, que sempre Bueno, sabe. isto atenúa un 30-35%. Vale. Escoitas, pero atenúas. Atenúa un poquinho... Ai, pero... Directora, non me fales. No, pero atenúa, eh? Claro que atenúa. É como que escoitas todo máis light. Eu teño uns deses para cando son as festas do barrio. Claro. És Para capaz poder- de ir así polas festas. No, para dormir. Ah, Botelle como uns dormes tapóns e despois estás por riba e durmes de maravilla. Isto é un consello que... De lao non creo. No, de lao non. Bueno, e Ben, despois, dentro dos accidentes desde o punto de vista profesional, o accidente máis típico, falando de xardineiros, é cando se traballa en rotondas, en vías de circulación onde pode haber alcance con vehículos, vale? Bueno, claro, aí... É dicir, xa eso xa hai que levar un chaleco Reflectante, que se nos vexa ben. Por eso nos convenios laborales, a outros traballos en rotondas, viarias e tal, están considerados como traballo peligroso. Sí, señor. Pois bo apunte que nos dá Vicente. Falábamos antes tamén de que íamos dar pautas para empregar unha mini motoserra. Falábamos dun accidente tamén estes días en Taboada, onde un home, ao facer, creo que estaba facendo un peche, que ao facer as estacas do peche, pois cortou un pé, tivo que ser evacuado. Non sei se isto é habitual ou non. Bueno, sí. Que puido pasar aí? Eu, polo que leí no periódico, o corte foi nun pé e dicía que estaba facendo un peche, gandeiro, vale? Vamos por Eu, dentro. o único que se me ocurre é que o que estaba facendo era isto, é dicir, collendo un tronco, vale? E facendo con unha motoserra, vale? Iso é moi peligroso, Aquí temos a motoserra, A o que estaría facendo sería afilando a estaca, vale? Entón, afilando a estaca, se lle veo a pé, vale? Que ocorre? Ocorre que estamos no de sempre, é dicir, unhas botas de protección anticorte, non houbera evitado ese accidente, pero sobre todo eu animo a xente a que faga un simple caballete. Eso está no meu pai. Isto faise en media hora, ca madeiras dun palé, vale? Entonces, simplemente, o traballo ben feito sería colocar a estaca, vale? Sería colocar a estaca no caballete, así deste xeito, ben aí atadiño, entonces xa temos o caballete na súa posición. O que faríamos sería un corte así, a 60 grados, outro corte así, depois xiraríamos o tronco e volveríamos a facer outro e outro, sin risco ningún. A decir, e incluso de forma cómoda. Vale, sempre temos o risco do rebote. O risco de rebote, efectivamente, pero para eso temos que, usando esta motoserra, temos que usar os elementos anticorte sempre, Sí. vale? É dicir, o pantalón anticorte, que xa falamos, pois, máis veces del. Isto vale 80 euros, 70 euros, vale? Pero o que viñamos a falar hoxe era de unha ferramenta A mini motoserra. que a estrella da venta nestes momentos de equipos de corte aí, non? está aquí, sí. A estrella. Calquer ferretería, calquer tenda está hoxe vendendo esta máquina, vale? Por qué? Por a súa facilidade de uso. É dicir, pasamos de unha motoserra a unha serra manual, vale? E temos de forma intermedia este tipo de maquiniñas que son de batería, vale? Que nos dan unhas prestacións fenómenas para traballar na casa. Estamos de vacacións e todo o mundo nos gusta facer o noso bricolaxe ali, facer cousiñas, etc. Bueno, pois esta é unha máquina moi sinxela que ten unha peculiaridade distinta a unha motoserra. É que se unha motoserra funciona a 20 metros por segundo de velocidade de cadena, as mini motoserras son moito máis lentas, funciona non chega a 10 metros por segundo. Entonces non hai ese rebote. E además vemos tamén como leva unha protección superior para a barra, vale? E despois, cuidado, as mini motoserras tamén teñen que ser usadas de forma correcta, usada con dúas mans, vale? Que nos dice isto o fabricante? Temos que irnos ao manual de instruccións e utilizalo sempre con dúas mans, utilizar unhos guantes e utilizar unhas gafiñas. Miramos Sempre coas dúas mans. Sempre cas dúas mans. Miramos como funciona. Veña. Vamos allá. Pero eso diste que é para manualidades, porque para fender leña non vale. Bueno,
Xa verás, xa verás. Home, non creo que te poñas a fender leña. Non, evidentemente non. Leña Paso as cousiñas, manualidades... pero eu quería cortar eu, non podo. Queres? Sí. Bueno, primeiro corto eu e despois cortas ti. Veña. Veña, Non sei se pomos dá uns tempo a guantes, todo, pero- vale, pomos uns E guantes. unhas gafas. A ver. E pomos unhas gafas. Ui. No, Es estas ou esas? eu xa tiña unhas por aquí, non? Toma. Non tiña unhas por aquí. Serán estas. Estes, sí. Non sei onde están. Tiña unhas por aquí. Bien, pomos as gafiñas, vale? Sí. Entonces vemos que ten un arranque aquí, damoslle o botonciño e ves que xa encende, vale? Entón aquí ten un seguro, velo, ten un seguro, entón co dedo apretamos o seguro e ca mau aceleramos, vale? Ajá. Si non apretamos ese seguro non anda, vale? Apretamos e vai. Entón pómonos aquí, vale? Apretamos o seguro, dámoslle. Que Ela foi. Ela foi. Fixadelos que corte máis limpio fai. Pero creo que nos ibas a dar un truco, como dixeches antes, para facer as estachas, non? Mas Sí, espérate un as estachas sería facer un ángulo, facer outro, dar a volta e outra vez. Non ten moita ciencia. Non ten moita ciencia. Bueno, A ver. Pois tómalo. Pa que polas gafas, tío? no, xa digo eu, para que poño as gafas? Un marcho do platón. A ver, isto é apretar aquí. Ese é o seguro de aceleracións involuntarias, vale? Pero a mão aquí arriba. Ai, a man. Aí, esa mão. Eso, ahora aceleras. Aí. Aí. Muy ben. Puxome boa. Eso sí que o vin. Pero, Estaba observando unha cousa, Vicente, Dime. que Eva ao coller a máquina, Ah, sí. apoyou aquí na perna a batería, e iso non nos dá, non nos pode... No. Que observador. Non quer dizer. A máquina leva aquí uns dentiños, velos? Sí. Entón, eses dentillos son os que apoyamos na madeira e vamos apoyando. Bueno, esta madeira que acabamos de cortar é a madeira máis dura que nos podemos encontrar en Galicia, que é a robinia, sí. a falsa acacia. Pois foi fácil de cortar. Fácil de cortar. Si ahora probamos con outro tipo de madeira, vamos a ver que corta mellor aínda. Ai, mira que posa vasos máis chulos. Aí está, eso. Quedouche bonito, sí, é certo. Esta é a madeira máis dura que nos podemos Cal encontrar dicías en que era? Galicia. A robinia. A robinia, a falsa acacia. Vale? Robinia, falsa acacia. Isto, por exemplo, que vou por ahora é castiñeiro. Vale? Que en verde, o castiñeiro pois, non é moi duro. Vale? Entonces, sempre pegamos aquí un atadiño. Vale? Vamos a probar como cortaría no castiñeiro. Vale? Entonces, seguro. Queres probar? Aí xa quitáchelo, sei. Quitei todo. Oh. O séptico. Bien, máquina moi segura que evita que utilicemos as motoserras convencionales e melloramos moito a capacidade de traballo dunha serra manual. Estánse vendendo muchísimo en ferreterías, pero eu insisto en que a xente debe utilizalos sempre con seguridade, con dúas mans, con uns guantes e con unha... Non temos que utilizar auditivo, por qué? Porque Porque non fai, non porque supera esos non 80 supera os decibelios. decibelios. Pois bo consello que nos deixa Vicente, moitísimas grazas, Son chamadas Vicente. mini motoserras ou podadoras de batería. Tamén hai quen chama podadora de batería. Sí, sí. E recomendo a xente que lea o manual de instruccións, sempre. Claro que sí. Vale? Tendo en conta que nos dixo Vicente que é a ferramenta estrela que compra moita xente. Quere comprar unha Marcos. Hola, hola. Que Que? pasou, Marcos? No, é que vin que a mellor acabas e non resolvía ainda non resolveste verdad. a pregunta que vos lancei antes. Sí. Recordo vos a pregunta. Veña. Aquí, un tractor, Lee aí, un lee aí, remolque. lee aí. Aí está, mira, un tractor que arrastra un remolque, que velocidade máxima non debe superar fora do poboado? B, 40, B. E esta é a pregunta que máis erra a xente Este é a que no máis exame de erra a conducir. xente no examen de conducir. B. B? Marcamos B. Hombre, porque 70 kilómetros me parece unha Parece moito. burrada. Ti, Vicente, que dis? Bueno, un tractor é un vehículo especial. Por norma xeral, a velocidade son 40 km por hora, pero ten tres excepcións. Claro, tres Vale. excepcións. A primeira é que sea un vehículo chamado motocultor, a segunda é que non leve dispositivos de aviso de frenada, e o terceiro é que leve un remolque. Aí está. Entonces, a correcta é 25 km por hora. 5 kilómetros. Eu perdí. Que hai tres casos nos que... Eso, o que dixo el? Aí está. Pero non era a B, a 40. De modo xeral.
Pero as excepcións son remolque, motocultor e... Pero hai que poñía con remolque ou sin remolque? Con remolque. Lin mal. Licherman. Lin mal. Moi ben. Lin mal. Ti ven cortando aí, Vistes? Xeitosiña, Señor. Vicente. Quero unha desas, para ali para casa. Bueno, Moi ben. eso é fenómeno. Moitísimas gracias, Vicente. A vos. Gratiñas. Graciñas. Marcos. Que? Está. Hai que traballar. É que...